A muller que di que a sociedade lle obliga a andar maquillada, en tacóns e depilada, é a mesma que alimenta dita sociedade. O feito de que haxa mulleres que non fagan unha ou varias das cousas acabadas de citar, demostra que se pode non facer e non pasa nada. Quen asegura a súa obriga, alimenta a enfermidade da sociedade e as súas inseguridades. Muller, recórdache que non tes que nada. Podes, claro que podes. Podes todo. Pero facer unha cousa ou outra non che fai máis nin menos valente. Podes facer o que queiras. Podes todo. E podes con todo. E podes ser o que queiras. Pero muller, home, ni sequera hai que poñerlle un nome. Sé todo o que queiras ser. Un día falando coa miña parella chegamos á conclusión de que se todos fósemos transxénero, o mundo sería un lugar mellor. Estou convencida.